Estes 8 anos foron perdidos. Non houbo ningún proxecto importante. Nestes días, un veciño dicíame: o alcalde é moi bo, pero só vale para as festas e para as fotos. E para non irme moito tempo atrás, a iluminación do Nadal, un desastre. Se nos descoidamos, terminan as festas navideñas e aínda están colgando as guirnaldas.